Hola, hola, saludos dende o Carballo, saludos dende o campo de fútbol da Unión Deportivo Atios. Os aplausos dende a bancada, os aplausos do público, seguidores, familiares dos infantis saltando o terreo de o Carballo. E aquí comeza o partido deste sábado 24 de novembro de 2012. Fala Yesnel Fernández para Antena Louro 25. Segunda infantil, enfrontarse Unión Deportivo Atios Valmiñor. A choiva que nos acompaña durante os 80 minutos. Fixo que en algúns momentos tivésemos que gravar o encontro dende a bancada cos aficionados. Estos son os momentos deste partido que rematou co resultado de Unión Deportivo Atios 6, Valmiñor 0. Disfrútenlo. Vamos a lembrar os que estiveron neste encontro convocados. Aí temos un contragolpe, neste caso do equipo visitante, o Valmiñor. Polo Atios xogaron Omar, Nelson, Xan, Miguel, Sergio, Pablo, Javier, Cristian, Sergio Ramiro, este outro Sergio, David Rodríguez, Anxo Pazos, Javier Ramírez, Adrián Pérez, Pablo Lemos, Kevin e Iago. O adestrador é o do primeiro equipo que xoca con Unión Deportivo Atios. Logo escoiteramos as súas verbas cara ao partido de mañá en San Pedro Marín, a Vendaño. Polo Valmiñor xogaron Anxo, Cristian, Eri, Iñaki, Ignacio, Abraham López, Iago, Jacobo Martínez, Pedro Chamorro, Andrea. Atención a esta xoven que logo tamén falará para os nosos micrófonos. Mamadou, Hugo, Nicolás, Fátima, outra nena que tamén xoga no Valmiñor, Anxo e Enrique, o adestrador Borja Domínguez. Aí están os familiares animando os seus dende a bancada ao lado das nosas cámaras. Os goles marcados polo Unión Deportivo Atios: Sergio 4 goles, David 1 e Miguel outro gol. En total 6-0. Outra vez será para o Valmiñor. De momento Atios que xoga un gran partido o vindeiro fin de semana co Salvaterra. Xógase o liderato. Vamos xa a irnos co primeiro tanto do encontro, despois desta falta. Pois aquí vai vir o primeiro tanto do Unión Deportivo Atios contra Valmiñor. Despese ao porteiro, pero non foi capaz de atallalo, e aí está, para marcar o primeiro tanto. Subía marcador 1-0. Le dicen as bancadas. A foto de rigor, tralo gol, e nós que estamos con un pouco de afonía. E aí están os familiares contentos, uns, os de Atios, por ese primeiro tanto, 1-0. Check this out. Unha ocasión desperdiciada que podía subir o marcador, pero ao final saiu pola banda esquerda da portería defendida por Anxo Fernández, que tivo unha boa actuación a pesar dos goles. O Atios tiña máis dunha ocasión, por iso estamos falando ben do porteiro que atallou máis dunha. Aí temos outra. Caí por encima un xogador do Unión Deportivo Atios, non pasou nada. O partido continúa. Aí temos unha das xóvenes, Andrea, que demostrou ser toda unha gran futbolista. Ten un gran futuro por diante esta xoven. Logo entrevistaríamola ao final do encontro para YouTube, para Facebook
Esto é Antena 125, co fútbol local. Aí está, tocando Unión Deportivo Atios. O al mellor non tivo hoxe o seu partido. Esperemos que teña máis sorte nunha vindeira ocasión. Aí está o dorsal número 3, Eric, sacando o balón cara adiante. Este é o número 5, Ignacio Rodríguez. Unha falta e a foto e seguimos. Vamos polo segundo gol. Este a xogada do segundo tanto que sube o marcador. O porteiro non atalla. E aí está o dorsal número 9 para marcar Sergio de novo. O xoven que hoxe fixo 4 tantos. Eran os mellores momentos do Atios e iba a chegar o terceiro tanto. Aí está, tocando a parede co seu compañeiro e de novo gol. Ledicia nas bancadas. Aplausos dos familiares. E nos que nos vamos a bancada para ver esa ledicia. Aí están as aficionadas contentas neste momento as do Unión Deportivo Atios. Outra vez será para o Valmiñor. Non se perdan a esta xoven, a gran xogadora da que falamos antes, Andrea. Vexan como xoga, como toca. Aquí un xogador defensa do Unión Deportivo Atios tuvo que tirar o balón porque ela iba cara a portería. Logo, ao final, falaríamos con ela. Ten un gran futuro esta xoven máis Fátima. As dúas deixaron uns destellos de fútbol que xa quixeran moitos. Aí está, un ataque do Valmiñor que, como decimos, hoxe non tivo sorte. E tiñamos a dorsal número 14, Fátima. Estas xogadoras nos demostraron hoxe que lles gusta o fútbol, pero que saben practicalo. Estamos ofrecéndolles o encontro desta mañá de sábado 24 de novembro de 2012. Estamos en O Carballo, Atios Porriño, Pontevedra Sur. Segunda infantil. Resultado final, Atios 6, Valmiñor 0. Vamos xa con novo contragolpe de Unión Deportivo Atios e un novo gol, o 4-0 que sube o marcador. Dorsal número 8. Os goles marcaron os 4 Sergio, David 1 e outro Miguel, 6-0. Aí na disputa un xogador que ten que ser atendido polo seu masajista. Hai unha pelota colgada pero sin consecuencias por parte do Valmiñor. Co partido de fútbol para todos vostedes en YouTube e en Facebook, Fátima e da outra banda Anxo. Unha foto aquí de Antena 125 destos xóvenes infantil. Estamos en Pontevedra Sur. De novo un contragolpe do Unión Deportivo Atios pola banda dereita de cara ás nosas cámaras e Anxo que retrocede cara atrás ao seu compañeiro, centro de novo. E esta vez solventou sin ninguna dificultade o Valmiñor. Vamos xa a piques de ofrecer outro novo tanto pola parte do Unión Deportivo Atios. Primeiro salva aí cara na línea de gol Andrea, que buena futbolista ela, pero non poido atallar esta segunda vez. É o dorsal número 9, o xencheuse de goles, Sergio Ramilo, 4 no seu marcador. Bueno, pois así vamos a rematar este resume do encontro. Atios 6, Valmiñor 0, segunda infantil, co equipo que adestra Bendaño. Nos fómonos ao final do encontro a escoitar as verbas, unha entrevista con Andrea, a número 10 do Valmiñor. Ela nos vai falar para Antena 125, logo será Bendaño. Nosotros, Andrea, que ha jugado esta mañana aquí en el campo de Atios contra el equipo aquí local. Andrea, ¿te gusta esto del fútbol? Estamos maravillados con tu forma de jugar al fútbol, ¿eh? Me gusta, sí. ¿Qué es el primer año que estás en este equipo del Valmiñor? No, es el segundo. ¿Y cómo viste hoy el partido? No pudisteis, ¿no? Bueno, con el Atios hoy. Fue guay, pero sí, fue un poco difícil de... Pero bueno, se hace lo que se puede, ¿no? Venga, otra vez será. Vale, gracias.
A ver, temos connosco o Avendaño, ven de rematar aquí un partido de fútbol, adestrando os máis cativos, vos destellos de fútbol, non? Do teu equipo, non? 6-0, non é para menos, non? O sea, polo menos que gravamos nós este ano, a primeira temporada dos caretes, sai como resultado, como miras os teus pupilos? Ben, moi ben, temos un bo xogo de equipo, ao contrario que o ano pasado, que éramos un equipo un poquinho máis físico. Este año pois combinamos moi ben. A verdade é que levamos unha dinámica bastante boa, levamos 9 partidos xa gañados, estamos empatados co Salvaterra, entón para a semana vemos a ver que pasa. Pois aí está, Avendaño. De seguido ven a entrevista con Avendaño cara ao partido que vai xogar no seguinte día, o domingo en San Pedro, en Marín, co Marín. Pois ata aquí este resume do Unión Deportivo Atíos 6, Valmiñor 0, Infantiles. Faloulles del Fernández Antena Noru 25. Perdoen pola fonía, pero chega o inverno e xa está aquí a gripe. Pois ata aquí, 6-0, xa saben. Síganos en YouTube e en Facebook.